Pois ben, efectivamente, o decía o señor Ron, a orde do día fai que esta proposición non de lei veña inmediatamente despois de unha intervención do secretario xeral de Política Lingüística en relación co mesmo tema que nela se plantexa. Lóxicamente, dende o Grupo Parlamentario Popular, como non podía ser de outra maneira ou como se podía esperar de outra maneira, apoyamos plenamente a política lingüística da Xunta de Galicia e como natural corolario a nosa posición en relación con esta proposición non de lei vai a ser a de voto contrario. Señorías, o informe do Consello de Europa, que é o que nos trae aquí, pois evidentemente é un documento suxeto a hermenéutica, a interpretación, e as interpretacións son absolutamente libres. Vostedes fan unha interpretación catastrofista, unha interpretación sesgada, unha interpretación maniqueísta, seguramente porque é o que lles convén ou o que lles preocupa en este momento. Ben, porque queren avivar o debate social arredor da lingua, un debate social últimamente, non digo eu pacificado, pero si polo menos tranquilizado. Ben, porque a lo millor pois o único punto donde vostedes encontran criterios de unión, tanto a nivel interno como a nivel externo, pero tamén é verdade que caben outras interpretacións o tenor do texto e o tenor do propio informe, e a interpretación que nosotros facemos é tan válida como a interpretación que fan vostedes. Eu explico dúas cuestións: unha, a relativa ao propio informe; outra, a relativa á cuestión de política lingüística, que en realidad é o que se está plantexando aquí, e o informe simplemente sirve de disculpa para esa cuestión. En relación co informe, como vamos nosotros a valorar negativamente un informe que empeza por felicitar ao goberno español polo avance logrado na situación de igualdade das linguas, e moi especialmente en relación coa situación do anterior informe? Como vamos nosotros a negarlle sustantividade e valor positivo a un informe que constata o moi elevado nivel de protección das linguas regionais e minoritarias en España, que se constata comparativamente moito mellor que noutros países europeos? Eu decía, señor Ron, que vostede pola súa especialidade coñece ben ese nivel de protección en outros lugares de Europa, e a comparativa con España pois evidentemente non nos desfavorece nada. Un informe que constata avances positivos en aspectos importantes, aparte dos que xa reseñou o secretario xeral, pois efectivamente a presencia en medios privados de comunicación audiovisual, non só esos que decía vostede, señor Ron, tamén aí ten outros casos de televisións de máis amplia división, vía V, a televisión do Progreso de Lugo, a televisión do Correo Galego. Bien, señor. Pois o galego como usan outros, como usan outros mesmos. Bien, eu seguramente que vostedes o que tratan é de xerar confusión entre o informe e as recomendacións. Respecto das recomendacións, que é o que realmente ten eficacia dispositiva, como ocurre nesta proposición non de lei, señor Ron, que é o que vale, a exposición de motivos ou o que vamos a votar. Votamos a parte dispositiva ou votamos a exposición de motivos. Nas recomendacións que se fai, nosotros evidentemente as aceptamos, non vou insistir en elas porque sería redundar no que xa dixo o secretario xeral de Política Lingüística, pero para rematar, pois eu tamén teño que facer unha referencia ao que aquí se ven falando da política lingüística. Miren vostedes, falaba antes a señora Pontón de que vostedes indicaban ou reivindicaban a dignidade da súa posición. Eu non a nego, especialmente no caso de nacionalismo, que polo menos é coherente e fala sempre coa mesma voz en relación con este tema. Teño máis dúbidas en relación ao que fan os outros grupos, pero o que eu teño que decir con contundencia e sin faltar o respeto a naide, que nosotros non aceptamos leccións de dignidade en relación con ese respeto. Nosotros somos galegos, amamos a Galicia, defendemos a lingua de Galicia, e o facemos coa mesma dignidade exactamente
que poñen vostedes en riba da mesa, solo que desde posicións contrapostas. Decía efectivamente a señora Pontón que a lingua é un problema político que figura na Carta Magna, figura no Estatuto. Efectivamente, e cada grupo político, como é lógico, defende o seu ideario e pretende que ese ideario pois sexa seguido pola sociedade. E a eso nos remitimos nosotros para reivindicar a nosa posición e a nosa dignidade. Non temos preocupación ninguna, señora, no Partido Popular, nin nos sentimos sós en absoluto no Partido Popular. Mire, nosotros non temos unha posición en relación coa política lingüística que sexa elucubración absolutamente de naide. Nosotros tratamos de interpretar o que quere a maioría da sociedade de Galicia, a maioría social de Galicia. E defendemos esa política e, mentras a maioría social de Galicia nos respalde, comprenderá vostedes que nin temos preocupación, nin nos sentimos sós. A preocupación, en todo caso, terán a que sentir vostedes en función de por qué ese criterio que manteñen non é seguido pola sociedade galega. E eu digo por unha razón moi simple e moi elemental, porque o criterio de liberdade que nosotros defendemos, ten que rematar, señor Bau, as linguas vende moito millor que o criterio que defenden vostedes. Nosotros creemos que as linguas dependen da xente que as fala, e a xente que as fala é a que vai facer que sexa o futuro da lingua. Nosotros avanzamos pola convicción, señor Solo, estamos de acordo en que un ten que sentirse honrado da súa lingua, pero a única maneira de facer que eso sexa posible é a través da convicción e a través do avance social na súa penetración. Vostedes optan polo criterio de que deben de ser os poderes públicos os que faigan esa imposición e o avance no monolingüismo en galega. Por esa razón, eu creo que os que teñen que estar preocupados son vostedes. Falaba de Fraga, eu creo que vostedes... Moitas gracias, señor Mamonde. Dicían de outros con Franco que contra Fraga vivían millor, posiblemente porque están conscientes de que a política que nosotros aplicamos ten un respaldo social que é o que fai que nosotros nos sentamos plenamente identificada e dignos con ela. Más nada, muchas gracias, señor presidente, perdón polo exceso. Gracias, señor Bamonde.